Boas, eu son Andrea e hoxe vou vos explicar como facer un plano dunha casa bioeficiente en AutoCAD. Para iso recoméndovos ter, ou máis ben digo vos que teñades que ter, un plano con todas as medidas da casa, tanto medidas de habitacións como medidas de ventás e portas. Así que, imos comezar con noso dibuixo. Imos abrir aquí AutoCAD e, como vos fijades, pois aquí temos o plano que sería o que imos presentar hoxe, pero nós vamos a iniciar un dibuixo novo para explicarvos como se fai. Ben, imos primeiro ir a inicio e imos crear unha capa que se vai chamar muros de madeira, porque primeiro vamos a comezar a facer os muros. Muros de... Vale, creamos unha capa nova e chamaremoslle muros de madeira. Unha vez teñamos isto feito, imoslle poñer un color novo para diferenciar un pouco o que serían os muros. Eu voulle poñer un color así e xa teríamos. Cerramos aquí e imos a comezar. Aquí abaixo vai nos aparecer isto se chama orto, imos pinchar aquí e pinchar aquí e imos precisar o primeiro punto. Para iso, unha vez teñamos isto feito, imos a ir ao noso plano e imos ver a primeira medida. Así que imos aquí e imos a comezar con esta, que serían 1009,3. Vamos ao noso dibujo, collemos os muros de madeira e creamos unha línea, que sería de 1009,3. Como vos podes observar, non sei por que non cambiou a muros. Ben, agora cambiou, despois cambiamos. E ahora, a seguinte línea sería de 199,6 hacia este lado. Así que faríamos así e todo seguido hasta crear o noso perímetro. Ben, pois unha vez temos o perímetro do noso plano feito, o que imos facer é facer un pouquiño máis anchos os muros para que cando fagamos os muros das paredes de dentro da casa haia un pouquiño de diferencia. Así que eu voulle poñer aos muros un desfase, e imos a usar esta herramienta que se chama desfase. E imos de poñer unha distancia de desfase que queiramos facer. Eu voulle poñer, pois, 2. Así que facemos desfase e movemos o cursor cara adentro para que se quede o noso dibujo un poquinho máis ancheado. Se vos fijades, hai diferencia. Así que movemos cursor para adentro, movemos cursor para adentro. E algunhas que... O mellor costo é un pouco irritiño entrar, pero despois vamos a ter que editar un pouquiño, pero despois acaba salindo sol. O que queremos é que todas as paredes quedan normais, así que simplemente collemos un empalme e marcamos esta herramienta que se chama empalme. Damoslle aquí a radio e tenemos que quedar un radio de 0. Entonces, imos de dar, marcar esta línea e esta. Porque se chegáramos a marcar deste lado, o que faríamos sería eliminar esta línea. Entón, imos a marcar esta línea e esta para que nos faga un ángulo de 90 grados e quede isto. É outra cousiña. Agora, se vos fijades aquí, non está xunto isto. Entón, é moi fácil tamén. Simplemente imos a línea, precisamos unha línea hasta aquí e daqui hasta aquí. E agora, simplemente, imos a crear outro desfase. Subimos pa aquí e subimos pa aquí e xa teríamos o que sería isto. E aquí non podemos utilizar un palme porque como non é a mesma línea, entonces o que imos a utilizar é a opción de borrar e xa teríamos feito. E así con todo. Imos a continuar facendo as habitacións, así que agora necesitamos o plano. Vimos aquí e imos comezar co o salón e o dormitorio. Fijámonos nas medidas, imos comezar co dormitorio. Si queremos crear un desfase de 397,4, e diredes vos, porque hai 397 aquí e 412 aquí. Esta é a medida
que hai despois hasta a outra habitación, porque hai como un huequiño entre elas. Entón, imos a comezar. Imos a coller esta medida 397,4. Imos vir aquí ao dibujo e imos crear un desfase de 397,4. Designamos e xa teríamos. Se vos fijades, queda máis pequerrechiño. Ben, volvemos ao noso plano e miramos aquí que isto mide 788,3, así que simplemente facemos outro desfase de 788,3. Aquí para aquí. Agora o que imos facer é recortar esta linea que nos sobra e simplemente imos que a herramienta recortes designamos desde, ou sea, este objeto e agora designamos o que queremos borrar, que sería isto. Xa nos quedaría perfectamente feito. Agora, se vos fijades no plano, aquí o salón acaba nesta zona e hai un cachiño. Entón, isto é moi fácil tamén. Simplemente collemos unha línea e máis ou menos aquí imos a marcar este punto e imos a subir para arriba e para baixo e quedaranos esa línea aí. E agora vamos a coller os recortes e imos facer o mismo. Isto designamos e borramos esta. E xa teríamos, agora simplemente borramos tamén estas líneas, esta e esta, e borramos estas, e xa teríamos feito. Agora vamos facer unha ventá, que a seguinte ventá ponse aquí, e daqui a aquí hai 251, así que imos facer exactamente o mesmo. Precisamos un punto e poñamos para arriba. Agora facemos un desfase de 251, que é o que medía, e agora facemos outro de o que mide, que son 275,1. Desfase de 275,1. E xa teríamos, agora simplemente designamos estas dúas líneas e recortamos estas dúas. E unha vez temos isto feito, borramos. E agora facemos todo o resto. Ben, unha vez temos isto feito, os agulleiros e os ocos das portas, o que imos facer é facer as portas. Imos coller o modelo de esta porta. Imos a comezar facendo uns muros. Vamos aquí ao ladiño e facemos uns muros. Como as portas miden 90 cm, os muros van a ser de 15. 15, 15 e 15. Facemos un para que o vexades un poquinho máis grande. Vale, agora vamos a coller un desfase de 90 e imos facer outra vez líneas de 15. Tendo isto xa feito, imos crear unha nova capa que se vai chamar Portas e Ventas Azul. Ben, unha vez temos isto feito, agora imos coller outra vez e imos marcar esta capa como a actual. Portas e ventás. E imos coller unha línea. E agora vamos a poner a mitad de 15, que serían 7,5. 7,5. E 7,5. Ben, imos facer o mismo do outro lado. E agora imos coller e vamos poñer un círculo desde este punto hasta aquí.
Cando teñamos isto feito, imos mover un poquinho o noso cursor. E se conseguimos, está o círculo feito. Entonces, agora imos facer unha línea que sería a línea da mitad de 7,5, que son 3,75. E imos a subir esta línea hasta un poquinho máis arriba de aquí. Cerramos e collemos outra línea, empezámola desde este punto para arriba. E xa teríamos a porta máis ou menos feita. Agora imos a recortar as partes que non queremos. Así que seleccionamos isto e isto. Recortamos. Moi ben, seleccionamos isto e isto. E recortamos. E unha vez temos esta parte seleccionada, imos a borrar esta. Esta. Esa estaría. Agora, imos a ir aquí a inserción e imos a crear un bloque para poder traspasar a porta a todos os sitios que queiramos. Así que damos a crear bloque. Designamos un punto, que sería este, por ejemplo. Designamos objetos. Designamos todo menos o muro, que non nos interesa. Listo. Poñemos un nome que sería, pois, portas. E agora, simplemente imos a colocar as portas, vale? Como os fijades, imos a empezar por estas. Ben, imos a dar a insertar. Bueno, se acaba de aparecer aquí xa o bloque que a porta. Insertámoslo aquí. E xa o teríamos posto a primeira porta. Agora vamos a copiala. Podemos facer así. Ou podemos tamén volver a insertar un bloque, pero é máis fácil copiala. Entonces copiamos. Y ahora le damos a girar. Vale. Ahora vamos a moverlo. Movémoslo. Precisamos un punto para moverlo. E move. Venga, ahora volvemos a moverlo. É un pouco rollo, a verdade, pero bueno, ao fin de cabo vai nos quedar un traballo super chulo. E pois hasta aquí o meu vídeo tutorial de AutoCAD. Era a miña primeira vez que usaba AutoCAD e a verdade é que a veces resultou un pouco difícil porque sí que había pouca, relativamente pouca información sobre él e había cousas que ao mellor pois vías que lle salían a outra xente e a ti non che salían e frustrabaste. Pero bueno, está claro que con esforzo e ganas todo se pode conseguir. Espero que o meu vídeo vos axudase a facer o vosso proxecto con AutoCAD. En serio, vos recomendo que utilicedes esta aplicación porque a mí resultoume unha aplicación moi chula e que pasas o tempo e pasas ben, sobre todo nestes días de cuarentena que pois a maioría non temos nada que facer.
Bueno, eu son Andrea Ramírez, este é un vídeo para o proxecto Boy House do Instituto IES A Cachada de bioconstruccións e ecocidades inteligentes.